Boas, eu son Jon. O meu nome é Jon. Eu son galego, mais a miña nai é vasca. Entón decidiu porme un nome vasco. Só que cando foi ao rexistro, o nome que puxo non foi Jon. O nome que puxo foi outro diferente. Porque veredes, durante o franquismo os nomes vascos estaban prohibidos. Entón era habitual que a xente vasca tivese dous nomes. O nome en euskera, que era o que usaban na súa vida diaria, coa familia, coas amizades, e por outra banda o nome en castellano, que era o nome oficial usado nos documentos. Deste xeito, había xente que se chamaba Iñaki, mais era Juan Ignacio, que se chamaba Uxúe, mais era María de la Paloma, que se chamaba Edurne, mais era María de las Nieves. E esta práctica aínda continuou décadas despois, porque aínda que despois da morte de Franco xa era legal ter o nome en euskera, existía moitísimo estigma social nos anos 80 e 90. Mais, afortunadamente, nos anos 20 as cousas non son como nos anos 80 e 90. E entón, no ano 2022, decidín corrixir esta anomalía e que o meu nome legal fose o mesmo que o meu nome real. Que fai falta para mudar o nome? Pois existen dúas vías para mudar o nome. Unha delas é a fácil, traducir o nome a outra das linguas oficiais deste Estado opresor español. Mais Jon non é a versión en euskera do nome que tiña. Entón esa vía para min non valía. Tiven que facelo pola vía de nome habitual. Tiven que xustificar que eu usaba o nome de Jon no meu día a día e que, por tanto, ese era o meu nome. Para facelo, fixerme falta varios documentos. Unha fotocopia do DNI, un certificado literal de nacimento, que se pode descargar no sitio web do Ministerio da Xustiza, un certificado de empadroamento, que iso hai que pedilo no Concello. 5 documentos de 5 anos diferentes en que apareza o nome que queres ter e a data. Para isto serven cartas, facturas, pedidos que fas a Amazon, o cartón da biblioteca, o cartón do xinasio, o cartón do súper. E unha vez que tes todo isto, marcas hora no rexistro e vas para lá. E xa alá se informan de todos os pasos que tes que dar e das seguintes cousas que tes que facer. O que tens que ter en conta é que en algún momento van pedir que 2 persoas vayan como testemuñas para dar fe de que usas ese nome. E teñen que ir personalmente. Entón, ide buscando 2 persoas que estean dispostas a iren convosco ao rexistro. E agora que temos xa a teoría aprendida, vamos ver como foi para min o proceso. Pois aquí estou, diante do xulgado de Irún, do Pazo da Xustiza, que onde está o Rexistro Civil, que onde vou entregar os papéis para facer a mudanza de nome. Vamos para lá. Entón, xa entreguei todos os papéis no Rexistro Civil, fixen a solicitude, e xa admitiron todo, entón agora estou pendente de que me chamen por teléfono un día destes. Non vai ser cedo, pois un prazo dun mes ou así, sei que me dixeron. E entón, cando me chamen, citarame outra vez para ir con 2 persoas que me coñezan, maiores de idade, que teñen que dar fe de que uso ese nome no meu día a día. E unha vez que me chamen e que vaya con esas 2 persoas, nun principio estaría todo feito e sería só esperar a resolución para ter xa o meu nome modificado. Ai. Pois aquí estou na porta do xulgado coa miña compañera de traballo e non obstante amiga Piti, que vai ser a miña testemuña. Estamos a esperar por Ibai, que é outro amigo máis que vai facer tamén de testemuña. Pois xa chegou tamén o meu amigo Ibai, entón nada, agora esperar 5 minutiños e para dentro. Sí. Pois nada, pois xa saímos do xulgado, xa está feito, agora teño que esperar, aínda que a xuíza asine o papel, que me chamen de novo para avisarme de que xa está todo feito. Que vergoña que pasa xente. O que fixeron foi coller as testemuñas e facerlles 4 preguntas que desde cando me coñecen, que dan fe de que uso o nome da maneira en que o teño ali na petición, non? E asignaron ali uns papeliños, fotocopia do DNI deles. E agora, pois, é iso. Eu pensei que me andara ali o papel no momento de que xa estaba todo feito, e non, porque ainda iso ten que ir a unha xuíza, e despois
para que o asine, despois ten que ir ainda ao rexistro de Vigo, desde aquí ao rexistro de Vigo, para que modifiquen a miña partida de nacemento, fan unha nota á marxe como un novo nome, e unha vez estexa feito isto, pois xa me mandarán a nova partida de nacemento, ou xa me avisarán de que está feita, para que poda descarregar, e con iso facer un novo DNI. Entón ainda falta un pouquiño de nada para poder usar o meu nome en documentos oficiais, por fin. Ai. Pois tocoume hoxe ir de novo ao rexistro. Hoxe é segunda-feira, é a terceira vez que teño que ir. Agora supostamente é para me notificaren que a mudanza do nome xa está feita e que xa podo usar o novo. Claro, pois non. O caso é que, como a miña partida de nacemento está en Vigo, teño que facer máis pasos que de outra maneira. Entón, tiven que ir para asinar, non me deron nada, ningún papel. Tiven que ir simplemente a asinar a notificación para que agora podan enviar toda a miña documentación a Vigo, o rexistro de Vigo, e facer a mudanza do nome oficial. Entón, agora van enviar todo isto do rexistro de Irún ao rexistro de Vigo. No rexistro de Vigo teñen que modificar a miña partida de nacemento, despois enviaren toda a documentación de volta para o rexistro de Irún, e entón chamaránme de novo, e aí xa terei a documentación oficial para mudar o nome. Terei xa a miña nova partida de nacemento. Ai, está sendo máis longo do que eu pensaba este proceso. Chove moito. Aquí non hai luz, bajo o candil, marica, chus chus. Xa me chamaron do rexistro, que xa está a partida de nacemento nova, entón teño que ir recollela. Vou entrar por esa porta e cando saia, oficialmente o meu nome xa será John. Terei o documento que o acredite. Ai, por esa portiña de aí. Pois xa está feito, xa teño o meu papel, entón a partir de agora, oficialmente, o meu nome é John. Agora só me falta ir ao DNI, que teño cita ao final do mes, para que modifiquen o meu nome no DNI e poder usalo xa oficialmente en todos os documentos que faga. Pois hoxe, 27 de febreiro, día de neve, pego un carro. Vou ir facer o DNI novo co nome novo. Ai. Era demasiado fácil. Resulta que non me poden facer a modificación do nome agora, aquí directamente, senón que teñen que facelo en Madrid. Entón, entreguei a foto, entreguei o papel do rexistro, e teño que voltar aquí en 15 días, o día 13 de marzo, para que me den, por fin, o carné novo. Entón, ainda se prolonga máis do que pensaba. Ai, que lería. Hoxe, 13 de marzo, vou ir xa por fin polo DNI definitivo. Espero que me teñan preparado. Es que nosotros hemos venido antes. El problema lo tienen ustedes, no nosotros. A quien se le cayó el sistema fue a ustedes. Agora mesmo son as 2:15. Tiña a vez para o DNI, para que me desen o DNI, ás 12:30. Resulta que tiveran hoxe ao longo da mañán un erro informático de 2 horas, entón levaban 2 horas de atraso. Tiven esperando un bocacho e resulta que se colgou de novo o sistema informático e tiven que esperar outra vez. Mas eu ali, firme, esperei. Porque se algo teño eu é paciencia. Nun determinado momento vexo que están chamando a xente que tiña a vez máis tarde que a mí. Total, que vou ali falar co tipiño e digolle, mire, que tal? E resulta que se esqueceron de min, ainda por riba. Se non fose suficiente con 2 veces polo curso de informático e todo o atraso que tiña, resulta que se esqueceron de min. E entón pediume desculpas e pasoume de inmediato. Pediume desculpas non,
botoume a min a culpa, como tiñas que telo dito, e eu que sei, a mí se me dis que me vas chamar, eu espero pacientemente que me chames. E como tiñas moito atraso, pois eu non me decatei, non lle dixen nada disto. Eu só pensei, dixenlle, non pasa nada. Total, que ainda saio agora. Porque non podía ser que acabase toda esta odisea de mudar o nome sen un último erro, non, sen un último problema. Mas xa está. Xa teño no meu poder un DNI en que pon que o meu nome é John. Por fin. Ai. E cando tes o DNI, aínda non acabou de toda a cousa. Porque aínda tes que mudar o teu nome en todos os sitios. Na seguranza social, no padrón do municipio, no banco, en todo. Mais ainda así non vos preocupedes, porque o nome vello aínda ten validez legal. Todos os documentos que teñen o nome vello aínda serven. Non tendes que estudar toda a carreira da universidade outra vez. Non vos preocupedes. E xa está. Esta foi a miña experiencia. Espero que vos sirva a vos se queredes mudar o nome, ou se non polo menos que pasasedes un anaco entretido. Saudiña! É que se eu já me distraio sem qualquer distração, imagina agora contigo é que eu não meto os pés no chão.